es multicolor. Una bella bajo sol es muy famosa en un lugar. Abella Maya, siempre dispuesta a ayudar. Alegre boa era nuestra amiga Maya, la riquiña doce abella Maya. Maya boa sin cesar, no se mundo no hay mal, no hay problema que no solucione Maya. A fe de ella doce abella Maya. Viva o fútbol. Muy aburrido. Ya están maduros. Coitado, Flip, vai abrasarse por dentro, tragou un chile. Porque abriu a boca moito máis ca cando vocexa, Willy. Vocexo porque estamos aburridos. Alexandre, ti que o sabes todo, por que estamos aburridos? A ver, como o podería explicar? Simplemente non sucede nada, o tempo é boa, ninguén pelexa, non hai raios, esa é a razón. Máis nada. Pero que podemos facer para evitalo? Déixame pensalo. Xa sei, poderías facer unha fermosa coroa de flores. Divertiríaste con iso, é traballo. Poderías comprobar se o 100 pés leva o mesmo número de zapato en cada un dos pés. Parvo. Chamasme parvo. Onde se metería agora? Viste o meu fillo minibol por algures? Non, sinto, Chocurt. Por algún motivo deixou o traballo e marchou. Seguramente non lle apetecía traballar. Que clase de traballo era? Pois estaba lle aprendendo como facer rodar unha bola mediana de esterco. Non lle gustaría o cheiro a esterco. Deixei no só medio minuto e Vidibol desapareceu sen deixar rastro. Eu non o entendo. Ai vai! Sei que atoleaches. Somos escarabellos peloteiros. Rodamos as bolas de esterco, non xogamos ao fútbol con elas. Pero eu... Non me repliques. Teu pai e teu avó fixérono sempre así. Con moito cuidado e devagar, de forma que non torzas, entendido? Que é ese cheiro? É a bola de Kurt. Fíxate ben como o fago eu, con moita suavidade.
Toma, fillo, aquí está la bola de esterco ben feita. Pero facer iso non é nada divertido. Ay, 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 que morro. Ay, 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 estou agonizando. Ay, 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 cáimome. Estou ardendo. Papá, viches como xoga flipa a fútbol coa bola de esterco? Non sexas pesado, fillo, isto é diferente. Non é o mesmo un mozo ca un adulto, entendido? Ay, ¡Ay, que no me levo a bola de esterco! No sé por qué se ríen de mí. ¡Teño que parala! ¡Alá vai! ¡Oye! ¡Mira cómo aparo! ¡Ay! Ninguén me toma en serio. ¡Alto, quieto! Parece divertido. Sí, moito, vamos. ¡Alto, alto! ¿Qué está desfacendo? ¡Alto! ¡Aquí, Willy! ¡Sí, sí! ¡Agora vai, Willy! Digoche que deixes iso. Para dunha vez e volvo ao traballo. ¡Quedo aquí, papá! Despois de que astra... Isto é culpa de tua nai, desde logo. Moi ben, collereina, e xa veremos. Willy, espílete que lava a pelota. Como teño que correr sobre as miñas bellas patas, só porque... Ai, pero é que non ides parar. Vamos, rápido. Toma. Outra vez. Aí vai. Isto chegou demasiado longe. Espera, Kurt. Vou te axudar. Xa, xa, xa. Atento. Moi ben, Maya, bota aquí. Colla. Vou tiro. Nin se cara da collida a pelota de esterco. Collereina. É que este grupiño cree que me vai volver tolo. Fixen durante anos o que estades facendo agora vos. Se este fillo meu cree que vai poder con seu pai, está moi equivocado, sí, señor. Caiu na auga. Non a vexo. Mirad, está na boca de Flip. Flip, estivamos buscando a pelota. Xa teño, agora mosaribos como se xoga isto. Comí moitas cousas na vida, pero unha bola de esterco que eu recorde. Toma xa. Toma. Estás xogando el xó, aburrímonos. Gusta vos velo xogar? Non, en absoluto, Willy. Como podes pensar que me divirte iso? Son feliz, son feliz. Non hai nada mellor que beber a auga limpa dun arroio. Ai, eu non me parou. Ademais, son feliz. Que vos pasa? Pareciades estar moi contentos. Mirade que ben o pasa Kurt coa pelota e, ademais, ponse en forma. Isto é bo para vos. Por que non o practicades? Fixámolo, pero non era moi divertido. Xa corremos dun lado a outro. Alexandre, ti ves doutras terras. Non coñeces ningún xogo que poidamos practicar cunha bola de esterco.
Sí, ten razón, Flip. Intenta acordarte de algo, Alexandre. Ahora empezará otra historia, o presumido este, seguro. Non te queixes tanto, Willy. Cando estiven no Brasil hai moito tempo, eu... ¡Brasil! ¡Iso é! Vamos xogar un partido de fútbol. Que vos parece, rapaces? Un partido de fútbol, pero como se fai iso? Sí, pero é como se xoga, claro. Échevos fácil. Hai dous equipos e cada equipo trata de puntuar lanzando a pelota cara á portería do contrario, pero non está permitido usar as mans. Pois vamos. Sí, vamos xogar a iso. ¡Hola, tristezas! ¡Vamos! ¡Yupa! Ei, ocorreuseme a min, debemos pedirlle axuda a Tecla. Fai falta un violín? Non, por suposto que non, pero voulle pedir que faga dúas redes fortes de tea de araña para colocalas nos paus da portería. Que vos parece a idea, eh? Estupendo! De que se estará rindo, eh? Non sei. Ah, de modo que me queredes para que vos teza un par de teas cunha condición. Deberedes meterme no equipo, senón non. Ben, se é o que queres. Ben, tecerei as redes. Pero como de todas as formas moiades preguntar e non quero poñervos nunha situación embarazosa, nomeome capitá dun dos equipos. Non hai máis que falar. De acordo, pero entón Maia ten que ser a capitá do outro equipo. Que vos parece? E agora todos os que queiran xogar no equipo de Tecla que levanten a man. Mans arriba todos os que queiran xogar con Tecla. Sinto, Tecla, non hai ninguén, así que quen quere xogar no equipo de Maia, mans arriba. Eu tamén. Pode xogar meu curmán. Moi ben, teredes que atopar alguén para que vos teza a rede. Ai, non, Tecla, non te preocupes. Atoparemos a maneira de que teñas un equipo. Se ninguén quere vir comigo voluntariamente, entón terei que elixir. Ven aquí, Willy, ven. Teño que ir contigo. Sí, sí. Ai, eu preferiría xogar con Maia, sabes? Ai! Oh, vamos, non te queixes. O primeiro que queira estar comigo doulle unha entrada gratis para o meu próximo concerto de violín. E como sei que sodes moi musicais, obsequiareivos cunha xerriña de mel. Faría calquera cousa por un pouco de mel. Entón é moi fácil chegarmos a un acordo, Willy. Maia, cambiei de opinión. Agora prefiro xogar con Tecla. Confía nos amigos para que te traizoen por unha xerra de mel. Fixestes ben, fixestes moi ben. Se gañamos, seredes recompensados. Teño unha pía chea de manxares deliciosos na despensa para todos vós. Eu só estou interesado nas pasas doces. Tes algunha? Por suposto que sí. Vamos todos aquí, dade bolas mans. O xogo está gañado, entendestes? Eu serei o árbitro e o partido empezará dentro de 2 minutos a partir de agora. O equipo de Maia saca primeiro. Moi ben, que empece dunha vez. Xa estou pronta. Alá vai. Parade ese balón. É para mí. Aquí estou. Estou libre, fillo. E agora? Vamos, agora saca outra vez. Alto, alto. Isto non vale. Colleu a pelota coas mans e só está permitido utilizar os pés. Que parvadas dís? Que nós fixemos iso. El ten 100 mans e 100 pés. De todas as maneiras fixo mal. De todas as formas o porteiro pode usar as mans. Dillo ti, Alexandre, ti viches un gran campeonato no Brasil. Como xogan a isto por ali? Non o sei moi ben, sabes? Tiña un asento malo. Alexandre dixo que se xogaba sen usar as mans e que nos tiñamos que axustar as regras. Moi ben, pero como vai dicir el o que son os pés e o que son as mans? É moi sinxelo. As mans que estás utilizando son realmente os teus pés? Non, estas son as mans e estes os pés.
Ven, que quede. O xogo pode continuar enseguida. Bye. Maya, aquí, aquí. Aquí, ay, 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 ay. Estou esperando. Aquí. Aprende a pintar, pequeno. Aquí. Ay, no veo nada. Las lentes. ¿Dónde están las lentes? ¿Dónde se metieron? ¿Dónde están las lentes? ¿Dónde están? ¡Ay, el balón! ¡Ay, ay, ay! ¡Ay, ay, ay! ¡Ay, ay, ay! ¡Sí! ¡Ay, ay, ay! ¡Ay, ay, ay! ¡Ay, ay, ay! ¡Ay, ay, ay! Moxeonllo, desfixaches, Moxeonllo. É que non vexo nada. Pois procura ver e non deas patadas. Sinto moitísimo. Vide todos aquí un momento. Con que o sentes moito, eh? Alexandre, chifra. Expúlsao. Pero por que? Eu non o tería en conta. Estou sorprendido de que esteas tan molesto. Pois claro, non hai estar molesto. Golpeoume. Nego má xogar con el. Se todo o mundo se vai enfadar, deberíamos deixar de xogar. Nin pensalo. Imos xogar ata que o meu equipo gañe o partido. Pero non é divertido se todo o mundo discute, Tecla. Escoitade. Tal vez o que necesitemos sexa un grupo de espectadores. Que decide se traemos todos os insectos aquí para que o vexan? É unha boa idea. Vamos facelo. De acordo. Faredesme un favor. Estou acostumada a tocar ante unha audiencia. Que veñan todos. ¡Muy bien, Maya! ¡Muy bien! ¡Así me gusta! ¡Venga, venga, venga! ¡Hola, hola! ¡Muy bien! ¡Dale, dale, dale! ¡Muy bien, Maya! ¡Maravilloso, señora Tecla! ¡Sí! ¡Así se fue! ¿Pero qué está desfacendo? ¡Fora, fora! ¡Toma! ¡Maravilloso, Willy! ¡Maravilloso! ¡Qué espléndido es! ¡Paro! ¡Milla, milla, milla, milla! ¿Pero qué o que faz agora? ¿Pero qué o que faz agora? ¡Vino! ¡Foi falta de Kurt! Esta é a segunda vez que me atacas, carracho horrible. Foi sen querer, foi sen querer. Toma, dixacho no propósito, es un grandísimo. Dalle forte, dalle. Dalle forte. Ai, queres falar dunha vez? Queredes calmarvos, xa non imos xogar máis. Toma. Xa está ben, eu vino. Atacastes vos un ao outro. Estades empatados. Os espectadores deben animarnos, non picarnos. Se prometedes portarvos mellor, seguiramos o xogo. Ben, continuaremos o partido. Saque de portería. Toma. ¡Qué prueba! ¡Vamos, Otasha! ¡Estades todos tolos! ¿Por qué me dades patada? ¿Pero qué dices? ¡Estás tolo! ¡Toma! Escurecendo. Vaya, vaya, porque... Xa casi.
sea de noite, sería mellor que o deixásemos por hoxe. Non, non, sigamos, por favor. Deixade que xoguen. Deixa que xoguen, Alexandre. Pero, miña querida Bolboreta, se nin sacara damos visto o balón. Deixa. Alexandre, estás ben? Ai, estás ben? Sí, que podemos facer? Vou xogar ata que gaño o partido, ois. Pois eu tamén. Como ninguén lle fai caso ao árbitro, terei que calar. Tiven unha grande idea. O vagalume pode nos iluminar o campo. É unha idea estupenda, Willy. Iso demostra xo que se pode facer por unha xerra de mel, non sei, Tecla? Ben, Willy, primeiro gaño o partido, logo terá o mel. ¡O partido continúa! ¡Alá vai! ¡Bravo! ¡Pasa aquí, niña! ¡Ay! ¡Hay que expulsarlo do partido! ¡Sí, que expulsen, que expulsen! ¡Upa! ¡Ey, encámbala! ¡Uy, uy, uy! ¡Uy! ¡Y supón un marcador 4-1! ¡Bravo, Tecla! ¡Bravo! ¡Bravo! ¡Sí, señor! ¡Muy bien! ¡Bravo! ¡Bravo! ¡Muy bien! ¡Vamos! ¡Saca desde el centro do campo! ¡Ahí va! Queres que sigan? Vai ser medianoite. Que importa? É o máis emocionante que ocorreu desde hai semanas. É certo, ademais o meu neno ten un talento maravilloso. Bravo, pequeno meu, bravo, bravo, bravo. A xogar, a xogar. De la próxima historia, amiguitos. Maya e Willy, como a sempre, coas súas falcatruas, coas súas aventuras. Que vos podo dicir, amiguinhos, que non saibades? Contomo la próxima historia. Non! Quero que a vexades, quero que a vexades.